Avanza a campaña marisqueira de Noia con mellores resultados do agardado. Apareceu algo de berberecho de segunda, pero o patrón maior lamenta que nesta ocasión apenas está a vender para fresco. Os mariscadores da ría de Muros e Noia levan traballando dende hai case 2 meses. As perspectivas non eran moi positivas logo da alta mortaldade rexistrada no pasado outono polas riadas e a baixada de salinidade. Sen embargo, polo momento, a campaña está a ir mellor do agardado. Non moi ben tampouco, están ganando un xornal, esperábase menos, creceu moito o berberecho, e bueno, os precios sí que do berberecho podían ir algo máis, pero os de fresco este ano non están comprando nada, 4 capachos ou 5, e iso non é nada, ainda há vida que compran algo as conserveras, e ainda así o berberecho de cuarta agora está indo a 3 e pico, e o de terceira a 4 e pico, o de segunda a 12, bueno, é o que menos hai, por así dicirlo, pero bueno, se non compran as conserveras non iríanos a ningún lado, por así dicirlo, no berberecho. Mentres que no referente á ameixa, esta se atopar algo, pero tampouco moita cantidade. A xapónica ainda está valendo bastante ben, está indo a mediana a 10 euros e a máis grande a 19. E bueno, a fina tamén moi ben, pero hai moi pouquiña, a babosa vai tamén algo ben tamén, non sei agora exacto, pero se 14 a máis pequena e 18 a máis grandiña, e bueno, estáse facendo un xornal. E bueno, vamos traballar agora hasta xaneiro e despois miramos como están os bancos marisqueiros. Se seguimos ou non, porque agora non crece. Creceu en todo o verán, pero agora crece pouco. A ver como quedan os bancos, que somos moitos a sacar berberecho e ameixa. E apunta que cada vez vai quedando menos. Xapónica ainda hai, pero o berberecho notase, hai aí cerca da creba, hai un cacho aí que estamos collendo e bueno, vamos tendo os topes tamén, os da flote, máis ben o berberecho. No referente ao berberecho, Cruz sinala que se agardaba un prezo maior. As que ven moito de fora, se acolleron vamos ir aos mercados de fora, porque o ano pasado hubo moita riada e só fomos 8 días ao mar, e o anterior anos tamén fomos poucos días e colleron os mercados de fora, é peor produto, pero a conserva após compra de fora, peor calidad, bueno, ainda collen algo aquí, algunhas conserveiras, pero o precio non vai moi ben, a verdade se ha dito o berberecho tiña aquí un pouco mellor. O berberecho de primeira non existe nesta campaña, non se atopan nos bancos, aínda que sí que apareceu algo do de segunda. O de primeira está extinguido e o de segunda hai moi pouquiño, igual o mariscador da flote terá aí 1 kilo, ou si, de segunda máis ou menos, e depois é a terceira e a cuarta. E bueno, non vai aparecer ningún máis segunda, cando non apareceu non aparece, e bueno, por lo menos quitar ese de terceira que ainda hai, aí abaixo, que apareceu nunha zona, e terceira e cuarta, e berberecho, e bueno, xapónica ten aí bastante, estamos tendo os topes, tanto os da peo como os da flote, todo o mundo de xapónica, que son 5 kilos cada persoa, agora, e babosa estamos collendo os da flote, e os da peo collen máis ben fina, non? 1 kilo, 2 e tal, os da flote non collemos fina, algúns collemos medio kilo, 1 kilo, pero fina aí tamén non hai moito. A pesar disto, afirma que o importante é facer un xornal e agardan que de cara ao Nadal suban un pouco os prezos nas poxas da lonxa de Noia. Estamos esperando polos de fresco, máis ben que teñan demanda, collen moito de fora, demanda terán, pero aquí non están comprando. A ver, agora as próximas semanas se compran algo de fresco, porque os de frescos é unha desilusión, non? Porque este ano non están comprando nada. Se non viñeran as conserveras, berberecho non podíamos quitar ni 1 kilo por persona, porque son 1000 kilos e non levan 1000 kilos, levan 700, 600, 500, 300. Os de fresco, quen colle é conservera, un pouco máis baixo o precio, pero collo, por lo menos collo.